Disculpen polo retraso. Vamos a empezar co pleno ordinario do mes de outubro ás 8:04 co punto número 1 da sección A, dación en conta dos decretos da alcaldía. Os decretos da... Perdón. Non sei se é cuestión de orden ahora mesmo ou non. Hombre, eu penso que non... Bueno, non sei, sí, non teño ningún problema, é que vostede ahora mesmo diga o que ten que decir, sí. Bueno, boas tardes a todos. Queremos decir, primeiro, este pleno teríase que ter celebrado pasado xoves, pero o señor alcalde, unha vez máis, pon por diante da súa responsabilidade de alcalde a asociación. A ver. Ese non é a cuestión de orden. Sí. Mire, vou dicir unha cousa. Mire, ahora mesmo lle retiro a palabra neste punto porque isto non é a cuestión de orden. Se vostede ten algo que decir sobre a celebración do pleno no día de hoxe ou ten que facer algo o que lle parezca que xa demostrou moitas veces que fai sin pedir permiso ni sin comentar no pleno, pois fago acabar o pleno ou faga onde teña que facelo. Creo que é mellor antes do pleno porque non existe convocatorio do pleno como tal. Non, porque o pleno vai se celebrar igual. Seguirán. O pleno vai se celebrar hoxe ás 8 da tarde, o pleno ordinario. Non existe convocatoria de pleno como tal, nós non estamos convocados como tal. Pois vostede actúe como lle parezca. Nós vamos a celebrar o pleno. Non, vimos precisamente para decir que non estamos convocados, non vimos participar no pleno. Vale, pois entonces... Como ben vostedes saben. Vale, eu xa digo, o que teñades que facer, facedelo despois e vamos a levar adiante o pleno. E vos, se non estades, non estades. Eu non sei, se non estades convocados, o seu é que non esteades convocados. E xa actuaredes en consecuencia. En todo caso, punto de dación en conta dos decretos da alcaldía, son os decretos, creo que son 179 decretos, resolucións, non? Corríxeme se non me equivoco, son do 350 ao 500 e pico, 529, pode ser algo así, non? E a maior parte son de xestión da biomasa, son prácticamente o 95% das resolucións son da xestión de biomasa, do traballo que se fai do Concello para intentar cumprir coa lei. Temos un resultado dese 95%, prácticamente un 90%, os veciños atenden as resolucións da alcaldía e outro porcentaxe que non se atenden, que continúan adiante. En todo caso, a resolución da alcaldía estaba a disposición dos concelleiros do pleno e vamos pasar ao punto seguinte, que é dación en conta ao pleno de asuntos varios. Aquí, hoxe vai ser un día un pouquiño especial porque ante a cantidad de información falsa que está a proliferar en redes sociales e outros medios por parte de certo grupo político con representación neste Concello, teño a intención de explicar públicamente a todos os asistentes a este pleno ordinario e seguirei facendo nos futuros plenos as accións que se están a levar a cabo dende o Goberno Municipal, coa única intención de que a claridade e a transparencia sexan o que mova a política no Concello de Odro e non nos deixemos engaullar polas fake news que certos persoeiros expanden gratuitamente por onde poden. Polo tanto, unha das accións en conta é as propostas presentadas ao director da AXI, como son a mellora do alumeado para coñecemento dos concelleiros e para coñecemento de todos os veciños, a mellora do alumeado e da accesibilidade no enlace da AG11 coas estradas AC305 e AC307 en Estrobe, a creación dun sendeiro e a renovación completa da instalación do alumeado que o Partido Popular tivo esquecido durante máis de 8 anos. O arranxo na senda da AC305 no punto kilométrico 1 ao punto kilométrico 1,070 no lugar da Igrexa de Dodro, que leva a renovación completa do pavimento de formigón e a implantación dunha baranda de protección que igualmente para o PP non se tivo en conta. A mellora na accesibilidade na marxe da AC305 do punto kilométrico 1,830 ao punto kilométrico 1,900 no lugar de Vigo, que é unha creación dunha senda de adaptación da rede de pluviais e solucionar a diferencia de cotas coa rasante da estrada que permitan garantir as condicións de accesibilidade que o Partido Popular nunca considerou, a renovación de pluviais na marxe dereita da estrada AC305 desde o punto kilométrico exactamente no punto kilométrico 6,780 no lugar de Bexo, reconstrucción da arqueta existente
que é unha obra do Partido Popular, e do pavimento que garanta a accesibilidade. A actuación total do orzamento sería de 115.059 euros. A solicitude realizada deste Goberno non polo Partido Popular de rehabilitación integral do CPI, Eusebio Lorenzo Baleirón, un momentiño, por favor, que teño aquí. E aquí vou a dar puntualmente isto que o pasado 5 de outubro a Mesa de Condenación das Obras de Rehabilitación Integral do CPI Plurilingue Eusebio Lorenzo Baleirón de Dodro, cofinanciadas polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional nun 80% no marco do Programa Operativo FEDER Galicia 2014-2020, acorda propor a órgano de contratación a adxudicación do contrato operador económico constituído pola UTE, Construcciones Orega SL e Construcciones Delfín Ferreiro Rodríguez SL, por achegar unha oferta cuxa relación precio-calidade é axeitada para executar a obra que se pretende. Importe da adxudicación con IBE 1.403.320,65 euros. Prazo de execución 5 meses. O actual Goberno Municipal de Dodro iniciou a solicitude de rehabilitación integral do CPI como unha demanda necesaria do sector educativo no ano 2019. O 18 de setembro, un día antes da reunión celebrada na Secretaría Xeral Técnica da Consellería de Educación, o 19 de setembro deste 19, ao cal asistiron o alcalde Xavier Castro, o concelleiro de Educación Abel Tarrío e a representante da AMPA Natalia Romero. Foi enviado a través do Sistema de Interconexión de Rexistro SIR un informe solicitando aos servicios municipais sobre a necesidade de rehabilitación integral do CPI, que declaro a frase rehabilitación integral do CPI, feita en setembro do ano 19 por este Goberno. Tamén se fixo un informe da coberta redactado polo entón arquitecto municipal feito chegar á Secretaría Xeral Técnica en novembro do ano 2020 como reforzo da petición da rehabilitación integral. Dende fai meses, o Concello de Dodro ten os informes necesarios, internos e externos, para a concesión da licencia municipal, á espera de que se proceda ao pago das tasas e o ICIO por parte da empresa adxudicataria. Ante todo isto e as publicacións nas redes sociais que está a facer o Partido Popular de Dodro de que sempre pediron a rehabilitación integral, o Partido Popular de Dodro, entrecomillado isto, felicítase de que a Consellería de Dodro a Consellería de Educación escoitase a súa proposta e optase por unha reforma integral do edificio do CPI e non por unha sustitución parcial das ventás e cobertas como pedía o Goberno socialista-nacionalista. Lembrar a reunión no mes de maio do 19, pouco antes das eleccións, con pais e nais, membros da AMPA, o xefe territorial da Consellería de Educación, o alcalde naquel momento, señor Valentín Alfonsín, e a tenente de alcalde tamén naquel momento, doña Marisol Boga, onde o xefe territorial comprometeuse a invertir 20.000 euros no curso 2019-2020 para cambiar as fiestras do CPI Eusebio Lorenzo Baleirón, de acuerdo con la información publicada por el Ayuntamiento en su perfil oficial de las redes sociales. Esta última frase tamén entrecomillada. Informaba a La Voz de Galicia o día 22 de maio do 19 co titular «La Xunta cambiará el próximo curso las ventanas del CPI de Dodro». Quen pedía a sustitución parcial das ventanas e cobertas era o anterior Goberno segundo aquela reunión. A mentira ten as patas moi cortas. Pero non é todo. No pleno do 10 de outubro do ano 19 aprobouse unha proposta da alcaldía onde se pedía da alcaldía do ano 19 onde se pedía a Consellería de Educación a inclusión do CPI de Dodro Eusebio Lorenzo Baleirón no plan de dotación de infraestructuras educativas 2016-2021 para tentar levar a cabo unha proposta unitaria e o PP de Dodro non votou a favor. Outubro do ano 19, o PP non votou a favor. Demandamos da Consellería de Educación a máxima celeridade para que o alumnado do CPI Eusebio Lorenzo Baleirón de Dodro poida disfrutar dunhas instalacións que merecen desde fai tempo e que só se lle prestou interese por conseguir a financiación necesaria coa achega no ano 19 do actual Goberno Municipal e a colaboración coa Dirección, co Centro e ca AMPA. Deixen, por favor, de mentir. O PP non conseguiu nada, senón unha promesa de 10.000 euros escaso, de 20.000, perdón, para o resto de fiestas. Actuacións en Dodro, incluídas no Borrador de Emprego 2022 que se van a cometer. Pavimentación en campo da Devesa Lestrobe, pavimentación dunha superficie de 580 metros cuadrados, corrección de impactos paisaxísticos no lavadoiro de Castro, reforma integral do lavadoiro e pavimentado de Lousas, corrección de impactos no local social de Traxeito, con obras de mellora de fachada, limpeza e posterior pintado. As actuacións teñen un orzamento de 47.126,62 euros. Espero que ninguén diga que son deles tamén. Obras incluídas no POS anteriores a 2022. POS adicional 19, saneamento en Cancela Brea, adxudicada e pendente de presentación de documentación por parte do adxudicatorio. POS do 21, sustitución de obra de drenaxe en Manselle e saneamento no Burnovo, adxudicada. Lembrar que este POS, o Partido Popular de Dodro, votou en contra.
Posa adicional do 21, mellora a seguridade viaria en Eiró. Axudicada, pero pendente de presentación de documentación. Non se contou tampouco co voto do Partido Popular neste Concello. Renovación da rede de abastecemento en Estrobe, axudicada ao igual que o anterior, pendente de presentación de documentación. Recordar tamén que o Partido Popular tamén votou na liña que antes, votou en contra desta obra. Obras do POS-22 é complementario. Pavimentación no Piñón e outro camiño en Paizal. Mellora de rueiros no núcleo de Manselle. Mellora de rueiros en Teallo e outro na Igrexa de Laíño. Actuacións autorizadas recentemente pola Deputación Provincial e pendentes de contratar. Tampouco contan co apoio do Partido Popular. Actuacións no Fondo de Compensación Ambiental, substitución de luminares e mellora do lomeado en Tarrío, axudicadas. Mellora da pista da Fonte Primeral a Chisca, conxuntamente co Concello de Orois, tamén axudicada. Outras actuacións, mellora da coberta do lavadoiro de Teallo, rematadas as obras. Recordo que durante os 8 anos do anterior goberno a este que está aquí ahora mismo, non tivo o goberno tivo completamente esquecido, nin aplicou unha capa de verniz. Renovación de cruce de pluviais en Bustelo e renovación do pavimento en cruce de Teallo. Hai uns días foron adxudicadas, sempre mirando por outro lado con este tipo de deficiencias. Instalación de marquesinas para aparcamento de bicicletas na Plaza do Concello e na CPI. Xa sabemos que o Partido Popular en Dodro e o voceiro expresamente non lle gusta nada nin a denominación de a plaza, nin o uso das bicicletas, nin o aparque de bicicletas. A verdade é que isto todo é para que alguén, concretamente os veciños, sepan quen está a facer as cousas do Concello de Dodro. Todavía temos un par de dacións en conta máis. Unha é a dación en conta do escudo de Dodro, porque ante as publicacións do Partido Popular de Dodro de que o actual goberno cambiou o escudo do Concello, vou dar en conta ao pleno as seguintes consideracións. O actual escudo heráldico de Dodro aprobouse por parte da Consellería de Xusticia, Interior e Relacións Institucionais o 16 de xuño do ano 95 e foi publicado no Diario Oficial de Galicia o luns 3 de xullo do mesmo ano, onde se dispón, 2 puntos, aprobar o escudo heráldico do Concello de Dodro, que quedará organizado do seguinte xeito: de ouro e sobre ondas de azul e prata, un piñeiro da súa cor froitado do mesmo, bordura de gules con 8 vieiras de ouro, o timbre coroa real pechada. Dende esa data, o escudo de Dodro non sufriu ninguna modificación por parte deste goberno, como está a difundir o portavoz do Partido Popular de Dodro. Outra cousa é a imaxe de identidade corporativa adoptada por este Concello en setembro do ano 19, que pretende unha imaxe máis moderna de Dodro, como xa fixeron outros concellos como Teo, Compostela, Brión, Rianxo e un largo etcétera. Ou mesmo a propia Xunta de Galicia, que, polo que se ve, esta debe ser a imaxe que confunde o portavoz do Partido Popular ou que pretende facer confundir aos veciños do Concello de Dodro. Tamén teño unha cousiña máis aquí, e xa remato, que é ante a publicación tamén en redes sociais en xaneiro deste ano, porque a noticia é a seguinte: en xaneiro deste ano publicouse no Boletín Oficial da Provincia a modificación puntual do Pexón de Dodro para relocalizar o solo urbanizable industrial S-01. Como isto sucedeu en xaneiro do ano 22, xa debía estar asumido polos grupos políticos do Concello de Dodro. Sin embargo, parece que temos que volver a aclarar certas cousas, xa que a algún non lle quedou suficientemente claro. Esa publicación de xaneiro do ano 22 faise para cumplir a sentencia 199/20, así como o cumprimento da resolución do recurso contencioso administrativo do TSJ de Galicia, iniciado todo isto por unha denuncia interposta por un tal don Valentín Alfonsín Somoza contra o Concello de Dodro. Segundo, a orden de 10 de abril do 19, do ano 19, abril do 19, da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, que se titula, abro comillas, de aprobación definitiva de la modificación puntual del Plan General de Ordenación Municipal de Dodro para reubicar el suelo urbanizable industrial S-01, cerro comillas, donde constan as sesións de aprobación por parte do Concello de Dodro, dos plenos do Concello de Dodro, unha de data 5 de 10 do ano 17, 5 de 10 do ano 17, outra de aprobación do ano, de data 10 do 5 do ano 18, e a última de data 21 do 2 do ano 19, sendo alcalde e tendo maioría suficiente o que no párrafo anterior constaba como denunciante ao Concello. Terceiro, a aprobación da modificación e competencia da Consellería. Repito, é competencia da Consellería, tal e como consta no mesmo texto da orden na páxina 19827, que di, e isto, bueno, si que vou ler casi todo porque é moi fácil. A competencia, repito, a competencia da modificación e a aprobación é de
La competencia para resolver sobre la aprobación definitiva de una modificación puntual de planeamiento general corresponde a la Consellería de Medio Ambiente, Territorio y Vivienda, de conformidad con lo dispuesto en los artículos 60, 61.1 y 83.5 de la LSG. Por lo tanto, quen asigna a aprobación definitiva da modificación puntual é a señora Ángeles Vázquez Mejuto, en data 10 de abril do ano 1919, como Conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda. Creo que estas accións en conta facían falta que chegaran aquí ao Concello. Moitas gracias. Vamos a pasar ao punto seguinte, que é o punto terceiro de aprobación se procede das actas de sesións anteriores. Son as actas de xullo e, perdón, as datas, agosto, e non hai unha de... Perdón. De agosto e de outubro. Agosto e outubro, vale, un extraordinario e un ordinario. Vamos a pasar a de agosto primeiro, perdón, 11 de agosto. Algo que decir sobre a acta esta, portavoz do Partido Popular? Volvemos a repetir que non fomos convocados. A convocatoria que nos foi remitida somente está asinada pola Secretaría Municipal, que non ten capacidade para convocar plenos. E entendemos que este pleno non debe celebrarse. Se vostedes queren seguir, pois seguirán, pero desde logo que non é unha convocatoria legal e de acordo ca normativa. Por lo tanto, este pleno non debe celebrarse. Eu estou dicindo, se vostedes queren seguir, se é unha responsabilidade súa. E o feito de que unha fedataria pública dé fe dunha firma que non existe nun documento, pensamos que é suficientemente grave como para pensarse as cousas antes de seguir. Se queren seguir, sigan vostedes, pero xa les digo, nin os documentos están verificados electrónicamente, nin existe convocatoria legal. Entonces, pois, se queren vostedes seguir. Pero non creo que les faga gracia ningún aos outros concellos pensar que ao mellor este pleno é nulo, porque anularía todos os demais. Por lo tanto, sigan vostedes. Vostedes saben o que fixeron, unha atrapallada, envían un decreto de convocatoria ás 5 da tarde asinado única e exclusivamente pola secretaria, e a casi ás 10, a través da plataforma notifica.gal, envían vostedes unha notificación. Esa convocatoria está aquí, a temos aquí, e solamente consta a firma digital da secretaria, ás 5 da tarde. Entonces, bueno, hai outra convocatoria, pode ser, pero a nós nos temos que rexirnos pola convocatoria que nos é remetida ás 5 da tarde. De acordo? A través de correo do SIGEN, que seguramente lles chegaría a vos. Entonces, vostedes teñen, hai dúas convocatorias, pero a que nos foi chegada é das 5 da tarde está asinada única e exclusivamente pola secretaria. E da outra convocatoria que existe, pois non se verifica na sede electrónica. Gracias, pero estamos no receso. E no receso que temos, está calado. Eu estou dicindo. Sigue ladrando, me sigue. Non pasa nada. Fai o que queiras, pero... Sigue ladrando. Fai o que queiras. O reglamento. Estamos no receso. Se che chegaron a ti máis convocatorias dos demais, entonces pode ser, home. A que chegou, en forma oficial, foi a que chegou. E chegou a ti tamén, O que non entendemos, pero acabou para decir que é ilegal. Sendo membro deste pleno, podía advertir. Sí, porque o confirmei agora fai uns minutos. Claro. Pero vostedes xa sabían. Xa está, para. No, O sabían desde o xoves. estábamos esperando que vostedes non o dixeran. No, O sabían desde o xoves. Estábamos esperando que vostedes non o dixeran. Porque a notificación saleu daqui. Saleu daqui. Aquí sí. Eu vi que xa fixe outra vez no partido da profesora de Arturo. Repetir a votación do pleno, nada máis. Somos soberanos para poder decidir. Se vostedes non queren celebrar, ese é o problema do Partido Popular. Sí, sí. No, sigan. Non sei o Partido Popular non vai ben, Claro. non nada, non valemos. Non somos
pois, despois do receso, para aclarar a intervención do portavoz do Partido Popular, doulle a palabra á secretaria para que explique a situación real do asunto. No expediente do pleno consta o decreto de convocatoria, que tal como pode comprobar na notificación que lle chegou, o 530 de 2022, asinado polo alcalde, cando foi secretario, por suposto, e a notificación que lle chega é ao decreto 530 de 2022. Entonces, o pleno está perfectamente convocado. Esa convocatoria que vostede se refire non se verifica na sede electoral. Igual puxo malos números, porque a veces pasa. Non, puxonos varias veces e non verifica. Verifica a esta convocatoria, a que vostede asinou dando fe dunha firma que non existe. Esta sí está Eu verificada. asinei dando fe dunha firma que non existe. A convocatoria que vostede enviou a través do SIGEM, aí solamente aparece como firma digital a súa. Cando aquí di que firma tamén o alcalde. E este documento se introduce unha convocatoria, Eu tamén. convocatoria que é o que tamén conta realmente asinado única e exclusivamente pola secretaria. O outro onde está non o sabemos. Outro está? O sea, hai a convocatoria. E ese documento, eu vou a decir, se quere, o No. Remataches a explicación? Pois gracias. Vamos a pasar ao punto no que estábamos, que a aprobación se procede das actas de sesión anteriores. Estábamos ca acta do xoves 11 de agosto, o voceiro do Partido Popular se fixo a súa intervención, voceiro do Partido Socialista de Galicia. Bueno, xa sabemos que o voceiro do Partido Popular sabe de todo, o gran xestor, sin nada. Pero ceñíndonos a ata, sin problema, o Grupo Socialista vai aprobar a ata. Portavoz de Unidade Veciñal, por favor. Boa noite, sí. Por nosa parte, vamos lá a aprobar. Non lle miramos tampouco as firmas, as asignaturas e os puntos e comas, pero sí, vamos lá a aprobar. Ciñese perfectamente ao que se dixo. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Boas noites. Si, pola parte do BNG tampouco hai ningún tipo de problema en aprobar a acta. Pois vamos a proceder á votación da aprobación. Votos a favor da aprobación da acta do día 11 de agosto. Votos en contra. Abstencións. Tedes que definir o sentido do voto. Tedes que definir o sentido do voto. Votación. Perdón. A normativa di que se algún concelleiro non se pronuncia, enténdese como abstención. Vale, pois, para que o sepan. pois entendo que se absteñen. Sandra, perfecto. Entendo que se absteñen. Punto seguinte, non. Punto seguinte. Aprobación, seguinte acta do día 4 de outubro do ano 2022. Turno de palabra ao portavoz do Partido Popular. Entendo que non vai facer uso do seu turno de palabra. Turno de palabra ao portavoz do Partido Socialista. O Grupo Municipal do Partido Socialista vai aprobar
esta ata. Portavoz da Unidade Veciñal, Sí, nada que decir, aprobarémola. portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que decir o bloque vai na aprobar tamén. Vamos a pasar a votación para a aprobación da acta o día 4 de outubro do ano 22. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobada por 6 votos a favor. Punto seguinte do orden do día. 4. Ratificación da resolución 234/2022 do 23 do 6 de 2022 para a posta en marcha e execución do Programa Integrado de Emprego do ano 22-23. Isto vai no defender o Concelleiro de Unidade Veciñal, señor Abel. Boa noite. Bueno, nada, ten que vir a pleno, ten que ser ratificado polo pleno a resolución da alcaldía 234/2022 do 23 de xuño do 22, que é un convenio de colaboración suscrito entre os concellos de Rianxo, Padrón, Valga, Rois, Pontecesures e Dodro para a solicitude xestión do servicio compartido, desenvolvemento conxunto e posta en funcionamento do Programa Integrado de Emprego do Concello de Dodro. O que se fai é solicitar unha subvención para a execución do Programa Integrado de Emprego do Concello de Dodro 2022-2023 que ten unha duración de 12 meses. O ámbito de actuación son os concellos de Rianxo, Padrón, Valga, Rois, Pontecesures e Dodro. O número de persoas que se van a atender son 100 persoas traballadoras desempregadas e os colectivos que se van a atender, como pon a memoria da subvención, 2 persoas con discapacidade, 12 menores de 30 anos desempregados con baixa cualificación, 8 menores de 30 anos desempregados non incluídos no grupo anterior, 22 persoas desempregadas maiores de 45 anos e 25 persoas perceptores de prestación, subsidios de desemprego ou renda activa de inserción, 10 persoas desempregadas de longa duración e 21 mulleres desempregadas. O orzamento do programa é 250.000 euros, a subvención que se solicita é, polo total, 250.000 euros, o confinanciamento dos concellos é 0 euros, non aportamos nada a esta cofinanciación, e o objetivo de inserción laboral é do 37%. En programas anteriores, no anterior xa se inclueu ao Concello de Rianxo, ao principio estaba facendo Rois Padrón a Dodro, na anterior programa integrado que nos concederon inclueuse a Rianxo, quixemos incluir tamén a Pontecesures e a Valga, pero había unha limitación nas bases provincial, aínda que foran concellos limítrofes non se podía superar o límite provincial, foi eliminado ese límite provincial, entón, o traballo co Concello de Pontecesures e de Valga fixo que o solicitáramos entre os 6 concellos. Entón, como en anteriores ocasións, este programa ou esta solicitud de subvención era aprobada por unanimidade. Espero que desta vez se tamén así. Moitas gracias. Pois, gracias pola defensa. Vamos a darlle un turno a cada portavoz do Partido Popular. Este pleno, na nosa opinión, é nulo e, por lo tanto, tampouco vamos a participar deste debate. Portavoz do Partido Socialista. O Partido Socialista vai ratificar a resolución da Alcaldía 234 de 2022. Portavoz de Unidade Veciñal, se quere... Bueno, pois, nada, como dixen antes, este tipo de convenios eran ratificados por unanimidade no pleno, pero vexo que o Partido Popular se estende a solicitar unha subvención para un programa integrado de emprego de 250.000 euros. Bueno, a xente xulgará a súa posición. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, nós estamos de acordo no que a resolución. O BNG tamén hai que dicir que sempre manifestou a necesidade de outro tipo de intervencións para o emprego en Galiza e na nosa comarca, pero os plans que temos, pese a que aquí vaise ver que non vai a ser unánime, como acabamos de ver, a súa aprobación é unha mágoa que o Pleno Municipal de Dodro non aprobe por unanimidade cousas tan interesantes para Dodro. Pois moitas gracias. Eu, antes de pasar á votación, quería poñer en valor o traballo que fixo este goberno de añadir concellos ao que en principio era unha boa idea, unha moi boa idea. Seguimos traballando na ampliación. Rianxo e Pontecesures van a tirar para diante por este programa, e me parece que é moi boa idea seguir traballando neste lado.
Dice que teño que aceptar expresamente o nomeamento meu, non? O nomeamento meu como representante con poderes suficientes para efectivamente, bueno, pues eso, que o alcalde de Odro leva adiante este proxecto cada vez con máis concellos, cada vez para favorecer a máis veciños e veciñas de toda a comarca, me parece digno de mención. Vamos a pasar á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 6 votos a favor. Punto 5. Ratificar a resolución da Alcaldía número 467/2022 do 9 de setembro deste ano relativa ao convenio de colaboración e xestión compartida do proxecto de prevención de condutas adictivas dos concellos de Dodro, Padrón, Rois, Valga e Rianxo 2022-2025. Isto vai no explicar a concelleira de Muller e Xuventude, Ana Muñiz. Boas tardes. A solicitude, unha vez máis, do Programa de Prevención de Condutas Aditivas á Xunta de Galicia vense realizando polo Concello de Dodro, dende fai varias edicións. Este goberno, ademais, é intentando mellorar a efectividade do programa, conseguiu aumentar a poboación obxecto do programa en máis de 10.000 habitantes, que serían os do Concello de Rianxo, xa que se a Xunta finalmente atorga este programa, será un dos 5 concellos con Padrón, Rois, Valga e Dodro, beneficiarios por un programa que xestionaremos dende o Concello de Dodro. Moitas gracias. Portavoz de Unidade Veciñal. No, reiteramos que non nos sentimos convocados legalmente, por tanto, tampouco participamos neste outro punto. É unha pena que non... Bueno, portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, vamos a aprobar o ratificar este convenio de colaboración entre os 6 concellos e quero destacar, como no anterior, o nomeamento de Francisco Xavier Castro Taurís, alcalde e representante legal deste concello, como representante con poder suficiente para cumprir os deberes que como entidade beneficiaria corresponden á agrupación. Gracias, Moncho. Portavoz da Unidade Veciñal. Sí, da Unidade Veciñal tamén vamos a ratificar esta proposta. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Por parte do BNG tamén é bo que despois dese traballo que se fixo por parte da área de igualdade que se incluíra Rianxo en este convenio, eu creo que é unha boa noticia. Entendemos, polo tanto, que estamos mellorando desde este goberno a actuación noutro plano como é de prevención e, polo tanto, vamos a aprobar o convenio. Pois moitas gracias aos que participaron no debate. Votos en contra, abstencións, queda aprobado por 6 votos a favor. Punto 6 da acta da sesión do orden do día. Si, teño aquí xa. Adhesión ao Plan de Prevención de Riscos e Medidas Antifraude da Deputación da Coruña, Premadecor e Delegación das Funcións de Análisis de Risco, uso do canle de bo goberno e denuncias, instrucción e resolución dos procedimentos administrativos de competencia da Administración local. Isto parte de un plan aprobado pola Diputación da Coruña que na sesión do 23 de xuño do ano 22 aprobou o Plan Xeral de Prevención de Riscos e Medidas Antifraude para que despois se nos pide a nós, ao Concello de Dodro, que como entidade de menos de 10.000 habitantes nos adhiramos a este plan de control. O citado plan regula varias cousas. Un deles é o terceiro grado de adhesión. Son plans de riscos, por resumilo, para o control de todas as subvencións que se poidan pedir da Unión Europea que nos concellos pequenos como o noso non é posible levar con medios propios e incluso demoraría e faría imposible prácticamente a xestión destes plans. A verdade é que temos que aceptar as bases aprobadas pola Diputación da Coruña, pouca cousa máis temos, máis que decidir adherirnos ao plan. Evidentemente, as axudas da Diputación Provincial da Coruña neste e en outros ámbitos son moi de agradecer polos concellos pequenos como o noso. Evidentemente, pido a todos os portavoces e a todos os grupos do Concello que
apoyen esta aprobación. Voulle dar outro turno para todos para que participen. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí, non existe convocatoria legal para este pleno, por lo tanto, tampouco participamos. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, vamos a adherirnos a proposta esta, e máis que nada porque están previstas para os concellos e outras entidades locais de menos de 10.000 habitantes. Moitas gracias, portavoz de Unidade Vecinal. Sí, vamos a votar a favor desta proposta porque consideramos que é unha boa proposta, sobre todo para os concellos pequenos que non temos personal para facer esas funcións. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego, por favor. Sí, o Bloque Nacionalista Galego de Dodo tamén vai a aprobar esta adhesión polo que se acaba de expoñer aquí. Moitas gracias. Vamos a pasar á votación. Votos a favor da adhesión ao convenio coa Diputación. Votos en contra da adhesión. Abstencións. Queda aprobado por 6 votos a favor. Punto 7 do pleno, que é o apartado de mocións. Punto 7, hai unha moción do Partido Socialista de Galicia, que é o rexeitamento do veto á pesca de fondo por parte da Comisión Europea. Vai non defender o compañeiro portavoz Moncho Obuín. Bueno, a moción que xa todos os concelleiros tendes a disposición, vai sufrir unha emenda do BNG que quere engadir un acordo, un cuarto punto ao acordo. Non sei se é agora o momento de decir esa ou... Bueno, resumir un pouco que o Reglamento do Parlamento Europeo e do Consello de 11 de decembro de 2013 sobre a política pesqueira recolle a posibilidade de prohibir a pesca en determinados lugares especialmente sensibles de aguas profundas. No 2016, en Europa, o Reglamento do Parlamento Europeo e do Consello do 14 de decembro dese ano específico de aguas profundas que sinala que o máis tardar o 13 de xaneiro de 2018 a Comisión Europea dotará os actos de execución con o obxecto de establecer unha lista de zonas nas que se coñece a existencia de ecosistemas mariños vulnerables ou que sexa probable que existan entre os 400 e 800 metros de profundidade sobre a base de mellor información científica e técnica disponible, tendo presentes tamén as avaliacións e identificacións levadas a cabo polos Estados membros e o organismo científico consultivo. Deste xeito, prohibirase a pesca con artes de fondo en todas as zonas incluídas na lista que será revisada cada ano. A Comisión Europea non dou cumprimento ao contemplado no regulamento e o 15 de setembro adotou a decisión de pechar a pesca de fondo de 87 zonas ao longo da Plataforma Continental Mariña Comunitaria que foi publicado o 19 de setembro do Diario Oficial da Unión Europea a través do regulamento que entrou en vigor no plazo de 20 días. Este veto, sumamente perxudical para os intereses da frota galega, nomeadamente das persoas que traballan na zona do litoral e Gran Sol, levouse a cabo sin o diálogo necesario a pesar de ser un tema de vital transcendencia. Por parte dos órganos comunitarios non se lle consultou aos Estados membros dunha forma seria, así como tampouco se tivo en conta o sector pesqueiro. A esta falta de diálogo preocupante súmase e, ademais, que se pretende executar este veto sen achegar os suficientes argumentos científicos e técnicos que o avalen sen un verdadeiro estudio socioeconómico que analice o impacto desta prohibición no propio sector. España, xunto con Irlanda e Francia, conseguiron incluir na orde do día do Consello de Ministros o tema do veto da Unión Europea á pesca de fondo, pero novamente amosar o seu rexeitamento a tal medida, tanto por motivos de forma, porque despois da non adopción por falla da maioría do ditame do Consello Consultivo, unha soa reunión o pasado 26 de xullo non é unha forma seria de consultar ao sector nin aos Estados membros. E de fondo, o informe do ICES non é actual nin cubre o conxunto de decisións que en base a este regulamento de execución está a adotar a Comisión Europea e inclúe modalidades como palangre de fondo que non estaban consideradas e así como medidas en augas que non chegan aos 400 metros de profundidade. Por todo, ante un novo ataque máis da Comisión Europea ao executar finalmente o seu veto á pesca de fondo, unha decisión que suporá a ruína dunha parte moi importante da nosa frota pesqueira, este grupo municipal solicita do Pleno a adopción dos seguintes acordos. 1.
amosar o seu total apoio ao sector pesqueiro galego ante un novo ataque das institucións comunitarias co veto da Comisión Europea á pesca de fondo, rexeitando rotundamente esta medida de veto á pesca de fondo. 2. Demandar da Xunta de Galicia que apoie as medidas e accións solicitadas polo Goberno do Estado á Comisión Europea para que A. Suspenda a aplicación do regulamento de execución que veta a pesca de fondo de 87 zonas do Atlántico Nororiental e B. Que proceda á súa revisión inmediata con datos científicos actualizados que xa están disponibles e que xa están en poder da Comisión Europea. 3. Demandar da Xunta de Galicia que presente un recurso ante a Xustiza Europea contra o regulamento da Comisión Europea que proíbe a pesca de fondo en 87 zonas disponibles, tal e como anunciou públicamente, en liña co que presente o Estado e o propio sector. E agora ven a emenda do BNG que pede incluir. Mira, que la lea ti, o punto 4 que queres incluir. O leo eu. No. Que lea. No, a ver, nós non temos nada en contra da moción que presenta o Grupo Socialista, o que pasa que nós o que entendíamos era que había que complementala, que se pode complementar a moción e así tampouco vamos a ter aquí outra moción do Bloque Nacionalista Galego que iría na mesma sentido, non? O que nós votamos en falta é poñer de manifesto non só pedir o que é o goberno galego, sino tamén instar ao goberno español, leo somente estén a copia destes acordos, estamos de acordo no pleno en aprobalos, e somente xa pasei ao portavoz do Grupo Socialista, polo tanto, para que non sexa ilegal, non vai a se lo demo, entón leo yo para todo o mundo, así vai a estar todo o mundo sabedor, e así creo que poderíamos soberanamente poder proceder á votación ou non, se a consideramos. Entón, o que di a emenda que achega o Bloque Nacionalista Galego é instar ao Goberno español a despregar todas as accións que como Estado membro poida exercer para lograr a anulación de regulamento imposto pola Comisión Europea, exixir no inmediato unha moratoria na aplicación de regulamento, establecer medidas compensatorias dialogadas co sector afectado que en ningún caso impliquen o acceso a programas de despezamento ou exportación de buques a terceiros estados. Finalizou a moción? Pois vamos a dar un turno aos portavoces para que interveñan, se o consideran. Portavoz do Partido Popular. Sí, non fomos convocados de acordo ca lei, por tanto, tampouco vamos a participar neste punto. Portavoz do Partido Socialista. Bueno, o Partido Socialista é partidario tamén de incluir esta emenda que presenta o BNG e, claro, e aprobar esta moción. Portavoz da Unidade Veciñal. Sí, desde a Unidade Veciñal estamos de acordo con esta moción, ímola a apoiar. Esta moción non só perxudica a flota pesqueira, sino tamén perxudica aos propios consumidores galegos, como estamos vendo, que xa parece que están subindo os precios e hai falta de algún tipo de peixe no mercado. E tamén estamos de acordo ca moción e, polo tanto, ímolo votar a favor. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, eu simplemente dar as grazas si o Pleno ten a ben incluir tamén esta modificación na moción do PSOE. Pensamos desde o Bloque Nacionalista Galego que, tendo en conta que estamos falando da Unión Europea, que hai 705 deputadas e deputadas, entre os que temos 21 da Alianza Progresista Socialista e Demócratas, 13 do Partido Popular Europeo, eu creo que era ben facerlle chegar a través do Estado membro, como é o Estado español, estas peticións. Entón, nada máis, esperemos que saia adiante a proposta que chega. Entendo que se vota as dúas, o texto xa refundido da moción, non? En principio debería votarse a inclusión dese punto engadido polo concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, e se os presentantes da moción están de acordo en continuar, no caso de que saia adiante, continúase, senón poden acordar deixar na mesa ou... Non hai ningún problema pola nosa parte en incluir ese, como unha moción do Partido Socialista, que conste que os tres concelleiros do Partido Socialista estamos de acordo na inclusión desa achega do BNG e, polo tanto, entendemos que se pode votar conxuntas. Vale, votos a favor da moción conxunta?
No, bueno, hai que votar a inclusión, bueno, pero estamos... Votos a favor da inclusión da moción, o texto. Votos en contra, abstencións da inclusión. E agora, votos a favor do texto completo da moción. Votos a favor. 6 ou 3. Votos en contra, abstencións. Moitas gracias. O punto 8 é outra moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en defensa do servicio básico e esencial de educación pública. Vai non ler o portavoz do Bloque Nacionalista, do PSDG. Estou sin voz. Bueno, me cambia sempre de partido. A Comunidade Educativa Galega iniciou un novo curso académico. Trátase, sin dúbida, dun curso especialmente complexo tanto para as familias como para o profesorado e alumnado. Dunha banda, as familias afrontan con dificultade o novo curso con a perda de poder adquisitivo debido ao incremento generalizado dos prezos en toda Europa derivado da guerra en Ucraína e as súas consecuencias sobre a enerxía e as suministracións. As familias terán que facer fronte ao inicio do curso máis caro da historia, con un custo medio nos centros públicos e concertados que supera os 480 euros por neno, libros de texto e material escolar. A política actual do Partido Popular limítase a axudas mínimas ás rendas baixas, ata 10.000 euros, máximo 200 euros por neno e alumnado, 65% de discapacidade, 275 euros, é unha axuda ridícula para o material escolar de 50 euros ás rendas iguais ou inferiores a 6.000 euros. Axudas que nin cobren os custes totais do libro de texto, nin son universais. Pódese dicir que a Xunta de Galicia ten abandonado as familias ante o curso máis caro da historia, pois nin ten actualizado as contías das axudas, nin tampouco os límites que permiten o acceso a elas. E todo isto, a pesar dos fondos recibidos por parte do Goberno do Estado, que o pasado 21 de agosto aprobou unha partida de 58 millóns de euros para este fin. Compre lembrar que no ano 2009, coa chegada do señor Feijóo á presidencia da Xunta de Galicia, decideu acabar co sistema de préstamo universal de libros de texto que viña funcionando tras ser implantado polo goberno presidido polo socialista Emilio Pérez Touriño. Dende aquela, e tal como o PSDG ven denunciando de xeito incansable, as familias galegas padecen un sistema de axudas parciais aplicado polo PP ineficaz e insuficiente e rexeitado tamén pola AMPA, sindicatos e a comunidade educativa que nestes anos mesmo obrigou, xunto á colaboración dos concellos, a organizar e a chegar fondos ao Banco Solidario para tratar de aumentar os préstamos e compensar o desleixo da Xunta de Galicia estes anos coas familias. En consecuencia, resulta preciso constatar este modelo coa gratuidade universal dos libros de texto implantada polo goberno bipartito, cunha derrogación no ano 2009. Aos e as delegadas debemos ao específico empeño do señor Feijóo e o seu primeiro goberno, do que, recordemos, tamén formaba parte o actual presidente da Xunta, o señor Rueda. Un sistema de gratuidade universal para todos os usuarios de centros educativos sostidos con fondos públicos, medida que hoxe posúen comunidades como Andalucía, Valencia e Navarra, e a coa que, sin dúbida, todas as familias estarían hoxe protegidas fronte aos efectos da inflación no acceso a un dereito como o dereito á educación. O profesorado afronta un reto fundamental que requiere todo o apoio e axuda da Xunta de Galicia para que se precisen recursos e colaboración. Non embargantes, a resposta da Consellería de Educación é novamente a de facer recortes, dando as costas ao profesorado e ao estudantado. Os novos recortes aplicados cara ao inicio do presente curso 2022-2023 supoñen o peche e ou agrupamento de aulas, especialmente en zonas rurais, a perda de profesorado de apoio no alumnado especialmente vulnerable con necesidades específicas de apoio educativo, o aumento das ratios, batendo novamente Galicia o récord das ratios máis altas do Estado, que en algún dos centros afectados superarán os 30 alumnos ou alumnas por aula. A reducción da oferta educativa, imposibilidade en algún dos centros afectados de impartir materias optativas demandadas polo alumnado nos centros afectados, o aumento do número de centros educativos e alumnado ao que atenden as e os orientadores, a implantación de novos métodos de FP sen especialistas e con profesorado de outras familias profesionais e mesmo a reducción da oferta de módulos xa existente por falta de profesorado.
Estes novos recortes efectuados cara ao inicio do curso 2022-2023 consolidan a estrategia do Goberno do Partido Popular en Galicia de reducción significativa do gasto público en servicios básicos. Os datos din que hoxe temos unha educación peor en Galicia que hai 10 anos, amparándose o Goberno do Partido Popular en tratar de convencernos de que a causa é a crisis, cando realmente foron eles e as súas políticas os causantes de tal empeoramento. Faise preciso tamén denunciar o groseiro uso político que tanto o conselleiro Rodríguez como o presidente Rueda veñen facendo da necesaria adaptación da ensinancia no noso país á reforma educativa en vigor, mediante un alarmante deixamento das súas funcións, pois somos unha das 7 comunidades autónomas que aínda non ten aprobados os decretos de adaptación á LOMLOE, 4 delas gobernadas polo PP. É dunha grave irresponsabilidade facer oposición ao Goberno do Estado tomando como reféns ao estudantado de Galicia. Por último, exiximos á Xunta de Galicia, no exercicio da legalidade institucional de transferencia, que faga público o destino dos fondos extraordinarios para a educación achegados á nosa comunidade autónoma tanto polo Estado como pola Unión Europea para a mellora da educación pública, FP, digitalización educativa, aumento de oferta de plazas públicas en educación infantil, extensión gratuidade de 0 a 3 anos e tamén os novos fondos anunciados para a adaptación climática das infraestructuras educativas. Polo exposto, o Grupo Municipal Socialista propón a adopción do seguinte acordo. O Pleno do Concello de Dodro insta a Xunta de Galicia a cumprir coas súas obrigas e responsabilidades no ámbito educativo, dispoñendo dos medios materiais e persoais e dos recursos económicos que sexan precisos para garantir a prestación e o acceso ao servicio público esencial da educación e a pronta adaptación ás novas leis educativas. 2. A recuperar o sistema de gratuidade universal dos libros de texto e 3. A que faga público o destino dos fondos extraordinarios para a educación procedentes tanto da Unión Europea como tamén do Estado. Moitas gracias. Un turno a cada portavoz portavoz do Partido Popular. Reiteramos no que dixemos antes de que non fomos convocados legalmente, por tanto, tampouco participamos deste pleno. Moi ben. Portavoz do PSOE, xa... É reiterar o que acabo de ler. Vale. Portavoz de Unidade Veciñal. Ben, vamos a centrar nos puntos do acordo. No punto 1, a cumprir coas súas obrigas e responsabilidades no ámbito educativo, dispoñendo nos medios necesarios e persoais dos recursos económicos que sexen precisos para garantizar a prestación e o acceso ao servicio público esencial de educación. Hoxe á tarde participei nun consello escolar no que comentaban que a educación lle exixe competencias digitais aos nenos ou que traballan as competencias digitais, pero non suministran os equipos necesarios. Entón, creo que vai un pouco na línea do punto 1. O punto 2, a recuperación dos sistema de gratuidade universal dos libros de texto. Estamos a favor. O que pasa é que non entendemos que o coste sexa cero tanto para unha familia que teña unha renta de 20.000 euros como para unha familia que teña unha renta de 300.000 euros. Ten que ir paralelo a isto unha reforma fiscal que grave as rentas máis altas e as rentas máis baixas para que non haxa esa injustiza no tema da gratuidade. Entendemos que unha familia que gaña 300.000 euros non pode ser os libros de texto gratis como unha familia que teña unha renta de 20.000 euros se non hai unha reforma fiscal que grave máis as rentas máis altas. E o terceiro punto, a que faga público o destino dos fondos extraordinarios para a educación procedente tanto da Unión Europea como tamén do Estado, é unha cuestión de transparencia para que non haxa sospeitas de onde foron eses fondos. Entón, estamos de acordo cos 3 puntos e vamos a votar a favor. Moitas gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Un pouco reiterando o que xa se acaba de dicir aquí, creo que no corpo da moción misturabanse varias cousas. Eu quedeime co tema do ensino público e dos profesionais. Eu creo que o ensino público galego sí que ten moi bons profesionais e como creo que en el CID creo que se di se lle podría aplicar ao ensino público, non? Dios, que buen vasallo se o viese buen señor, non? Eu creo que se realmente o ensino público tivera cartos, se fora ben dotado, ese ensino público hoxe podría ser un modelo a moitos niveis. No que se refiren ás peticións, coincidimos na gratuidade, entendemos desde o Bloque Nacionalista Galego de Dodro que sí, que a gratuidade como estaba ou como está concebido é para ser xustamente un ensino público
entendemos, polo tanto, que o ensino público é para todos igual, entón aí habería non igualdade, senón habería outro paso, que sería a equidade. E o que se desprende dos datos, a algo aí apuntados, non? Deste ano, pois, máis prazas de interinidade sen cubrir, cartos para a privada, 1.287.000 só nun programa de reforzo educativo. É dicir, que o Partido Popular, que ten competencias plenas de educación, todo o que non sea la privada, eu creo que iso é realmente un gran problema de a xente que agora mesmo está levando a cabo as aplicacións, xa non digamos o que son as grandes reformas educativas que vimos sufrindo desde o ano 96, non? Pero dito isto, o sentido da moción encaixa no que acabamos de decir por parte dos portavoces que me precederon, no que temos que tirar para adiante por ese vos profesionais e por ese bo ensino público que estea ben dotado e, por suposto, con luz e taquígrafos. Por lo tanto, vamos a votar a favor. Moitas gracias. Vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Moitas gracias. Punto seguinte da orden do día. É un escrito que vai a defender o concelleiro Xoán Bautista. Un escrito das traballadoras do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar. Chegou aquí ao Concello e que vamos a traer aquí a este pleno para o seu apoio, se é o caso. Xoán. Si paso a ler a moción enteira, ainda que xa sei que todos os grupos a teñen, pero consideramos que hai que lela como así nos lo fixeron chegar. O Grupo de Goberno Municipal do Concello de Odro formula para o seu debate e aprobación a seguinte moción. Exposición de motivos. A finais do pasado ano, publícase a Lei 20/2021 de 28 de diciembre de medidas urxentes para a reducción da temporalidade no emprego público. Coa finalidade de minimizar a temporalidade nas administracións públicas, a dita lei recolle dous supostos. Un proceso de estabilización para as prazas de carácter estrutural que estiveran ocupadas ininterrompidamente alo menos nos 3 anos anteriores ao 31 de decembro de 2020, artigo 2, cun sistema de selección de concurso-oposición e un proceso de estabilización extraordinario de emprego temporal de longa duración para aquelas prazas de carácter estrutural que estiveran ocupadas de forma ininterrompida con anterioridade ao 1 de xaneiro de 2016 cun sistema de selección de concurso. Todas as administracións deben, para ambos casos, ter publicadas as convocatorias dos procesos de estabilización antes do 31 de decembro de 2022, motivo que xustifica a urxencia desta moción. Así, a práctica totalidade das administracións están traballando en criterios que valoren prioritariamente nas fases de concurso a experiencia das persoas concursantes nas propias prazas das administracións que son obxecto da convocatoria. É dicir, nos criterios para estabilizar o posto de traballo dunha auxiliar administrativa deste Concello se valorara máis a experiencia dunha auxiliar administrativa que leve ocupando a praza neste Concello que a experiencia doutra auxiliar administrativa doutro Concello ou, por suposto, doutra administración diferente á local. Non facelo así non só sería desvirtuar o sentido da lei, senón que sería un prexuízo para a propia administración, que non obtería profesionais con experiencia contrastada para o desenvolvemento do traballo específico nas prazas convocadas. O Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar, segundo os seus estatutos, é unha entidade de dereito público de carácter interadministrativo, con personalidade xurídica propia e diferenciada da dos entes consorciados, do cal forman parte a Xunta de Galicia e os concellos galegos, que concorreron inicialmente á súa formación, suscribindo o convenio do 6 de xullo de 2006, así como todos aqueles incorporados con posterioridade a través dos correspondentes convenios, segundo o previsto no artigo 33 dos seus estatutos. Na actualidade está integrado por 285 concellos e 5 mancomunidades, doga do 1 de decembro de 2020. Por tanto, o Consorcio Galego non é a Xunta de Galicia,
e as súas traballadoras non son traballadoras da Xunta de Galicia. O Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar converteuse nunha das administracións con maior taxa de temporalidade, pasando do 90% unha temporalidade que afecta indiscutiblemente a mulleres, xa que máis do 95% das máis de 2.000 persoas que traballan nel son mulleres. Estas profesionais atenden a unha media anual de case 20.000 persoas e familias usuarias nos seus distintos servizos. Escolas infantís, centros de día, centros residenciais, vivendas comunitarias, oficinas de igualdade e benestar ou o servicio de xantar na casa. A Xunta ten iniciado o proceso de elaboración de criterios para a baremación de méritos das prazas do Consorcio que saen a proceso de estabilización e que afectan a máis de 1.300 profesionais. Nos borradores que se coñecen non valoran prioritariamente a experiencia das profesionais no Consorcio para seguir ocupando a súa praza, senón que igualan a baremación desta experiencia das profesionais do Consorcio con profesionais doutras administracións diferentes, como é a Xunta de Galicia, e que nunca traballaron no Consorcio. Análogamente, sería como se para estabilizar unha praza deste Concello se valorase o mesmo a experiencia no posto deste Concello que a experiencia dun posto na Deputación. Se os criterios non mudan para unha praza de psicóloga dunha residencia de maiores do Consorcio, se puntúa igual a unha profesional que leva ocupando esa praza 15 anos que outra psicóloga da Xunta de Galicia que leva 15 anos traballando no ámbito de prevención das drogodependencias. Para unha praza de mestra nunha escola infantil do Consorcio que atende a nenos de 0 a 3 anos, se valoraría igual a unha mestra que leva 15 anos ocupando este posto que a outra mestra que ten 15 anos de experiencia na Xunta de Galicia educando a nenos e nenas de 5 e 6 anos, pero que ten 0 experiencias con bebés. Estas profesionais do Consorcio son as mesmas ás que, dende a Xunta, se lles daban medallas de recoñecemento profesional polo seu traballo en primeira liña no peor da pandemia, nas residencias de maiores, e pola súa atención á profesionalidade nas residencias integradas onde se coidaba e atendía a todas as persoas maiores con COVID. Estas profesionais están na actualidade nunha folga que se estende durante os primeiros 15 días de mes, entre setembro e decembro, unha folga a que se ven obrigadas para conseguir que na fase de concurso se lles valore con prioridade a súa experiencia e bagaxe profesional máis que demostrada nestes últimos 15 anos. Non facela, ademais de constituir unha anomalía no cumprimento do espírito da Lei 20 2021 de resarcir o dano causado polo abuso de temporalidade nas administracións conlevaría o desmantelamento dos equipos profesionais dos centros atendidos, dada a altísima temporalidade das traballadoras do Consorcio e un dano económico para a propia administración e indemnización que pagamos todos. Por estes motivos, o Grupo de Goberno Municipal do Concello de Dodro solicita do Pleno da Corporación Municipal do Concello de Dodro a adopción dos seguintes acordos: instar a Xunta de Galicia a que se cumpra a lei e negocie de boa fe co Comité de Folga, intentando chegar a acordos sobre os motivos da mesma. Instar a Xunta de Galicia a que nos criterios de baremación de méritos no proceso de estabilización e de estabilización extraordinaria referidos se puntúe prioritariamente a experiencia das profesionais nos postos de traballo específicos desenvoltos no Consorcio Galego e, por último, trasladar estes acordos ao presidente da Xunta de Galicia instando a que actúe en consecuencia e resolva este grave problema con carácter inmediato. É unha moción que foi asinada polos 3 grupos que conforman o Goberno de Dodro. Moitas gracias. Vamos dar un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Popular. Nos reiteramos en que este pleno non debe celebrarse por non estar legalmente convocados e non participamos nos puntos. Perdón, por interrumpir. Portavoz do Partido Socialista. Valga a reiteración, vamos a aprobar a moción esta do Grupo Socialista. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, de la Unidade Veciñal vamos a aprobar esta moción porque vemos que en base á estabilización de emprego que pretenden vestir un salto e desvestir outro. Non ten moito sentido agora mesmo rachar os grupos de traballo que están feitos, por exemplo,
no centro de día de Dodro. Non se pode valorar o mesmo a experiencia nun centro de día, por exemplo, en Dodro, que a experiencia, por exemplo, na Deputación da Coruña. O sea que a unidade veciñal vamos a votar a favor. Moi ben, portavoz do BNG, se quere añadir algo máis. Sí, simplemente creo que temos que felicitar porque o que se está pedindo aquí non é ni máis ni menos, como acabamos de ver, nos 1, 2, 3 puntos que se pide, que é instar a Xunta de Galicia a que realmente se teña en conta esta trayectoria profesional que ca legislación tamén entendemos na man pode ser factible, non? Este tipo de, dicíamos aquí no corpo, consolidación de proceso de estabilización ou proceso de estabilización extraordinario, eu creo que se pode atender ás reclamacións que, ademais, con maior motivo en Dodro, que temos un concello tamén dotado con, antes falábamos do ensino, tanto CRA como no CPI, pero en este caso estamos falando justamente de que temos un centro de día, non todos os concellos poden contar con esa regalía, e temos unha gardería infantil. Por lo tanto, eu creo que estamos de algún xeito obrigados a pedirlle trasladarlle estas peticións que nos fan chegar ao Goberno de Dodro á Xunta de Galicia para que as teña en conta. Por lo tanto, eu agradezo primeiro que nos fixeren chegar isto, segundo aos demais membros por asinalo, e espero que todo o mundo poida aprobar en este pleno. Moi ben, moitas gracias. Pois pasamos á votación da moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 6 votos a favor. Punto 10 da orde do día. Moción de apoio ao manifesto en defensa da Compañía da Radio e Televisión de Galicia, asinada polo Grupo de Goberno do Concello de Dodro. Xoan Xosé, como antigo traballador da compañía, vai a defender a moción. Vou a proceder a ler a moción de apoio ao manifesto en defensa da CRTVG. O Grupo de Goberno do Concello de Dodro formula para o seu debate e aprobación o seguinte moción de apoio ao manifesto da defensa da CRTVG. Os medios audiovisuais públicos de Galicia son un servicio esencial que ten como misión difundir contidos destinados a garantir a cultura e a lingua galega e a independencia e a veracidade da información. O pluralismo, a cohesión social e territorial, a promoción dos dereitos fundamentais e das liberdades públicas e a calidade da propia democracia. Eses contidos son representacións simbólicas que afectan á maneira de oír, de ver e, en definitiva, de experimentar o mundo que vivimos e, polo tanto, requiren dun papel activo da cidadanía á hora de establecer criterios orientadores e de vixiar o cumprimento dos mesmos. Isto é, requiren da participación e do control social. Porén, o Executivo galego mantén secuestradas a nosa radio e a nosa televisión, actuando ao servicio da forza política no goberno. A actual dirección da CRTVG antepón os intereses do Partido Popular aos valores de carácter ético, político, nos que nos debe fundamentarse o servicio público, relacionados coas necesidades democráticas, sociais e culturais do noso pobo. Alfonso Sánchez Izquierdo, designado a dedo hai 13 anos pola noutrora presidente da Xunta Alberto Núñez Feijóo, é expresión dun modelo de radiotelevisión que non garante a independencia do ente público, que reduce a variedade, o equilibrio e a calidade do conxunto de programacións e servicios audiovisuais destinados aos diferentes públicos, que posibilita a emisión noutras linguas distintas do galego, que non potencia a participación e o control social, que dá entrada ao capital privado e deixa nas súas mans boa parte da programación da CRTVG, comprometendo os valores de servicio público antes mencionados. Neste contexto, as organizacións sociais, culturais, sindicais, políticas e profesionais abaixo asinantes consideramos que a sociedade galega debe sair ao rescate do noso servicio público de comunicación audiovisual e expresamos a nosa firme vontade de defender a existencia dunha radiotelevisión pública que garanta o respeto escrupuloso á obxectividade, á imparcialidade, á neutralidade, á veracidade e ao pluralismo informativo, erradicando a manipulación e a cancelación de contidos e profesionais,
que recupere a perspectiva da realidade social, laboral, económica e cultural do país e de todo o seu tecido social, nos contidos informativos, divulgativos, educativos e de entretemento. A tal fin, garantirase o dereito de acceso, segundo criterios obxectivos de representación e implantación social, sin que poida excluirse ningún grupo social e co máximo respeto ao pluralismo e á participación democrática de toda a sociedade galega, que recupere a cobertura territorial de todo o país e as desconexións locais, espazos fundamentais para o dereito da cidadanía a acceder ao que acontece na súa contorna máis próxima, que promova a defensa e identidade de Galiza, da súa lingua e da súa cultura, co estímulo á produción editorial, teatral, musical, audiovisual e demais expresións artísticas e escénicas do país, que xogue un papel estratégico na converxencia digital e garanta a presencia do galego nas plataformas digitais, que fomente a través dos contidos a igualdade e a non discriminación, a diversidade sexual, integrando a perspectiva de xénero e fomentando accións positivas, así como o uso da linguaxe non sexista, que preste especial atención á programación dirixida á infancia e á mocidade, por canto que representan o futuro da sociedade, recuperando unha das principais funcións para que foi creada a galega, o fortalecemento da cultura e a lingua propias de Galiza, así como o seu papel educativo, socializador e galeguizador, que dispoña da estrutura, dimensión e recursos materiais, orzamentarios e humanos necesarios para desenvolver con autonomía as misións de servicio público que ten encomendadas, que cumpra a súa función estratégica como motor do desenvolvemento da produción audiovisual independente, con transparencia e evitando a concentración das compras nun número reducido de proveedores. Por último, instamos aos poderes públicos de Galiza ao cumprimento da norma do sector audiovisual público galego, nomeadamente a designación do director xeral por maioría cualificada do Parlamento galego, o establecemento dos obxectivos xerais que debe cumprir a CRTVG a través do correspondente mandato marco, a aprobación do Estatuto Profesional e o Consello de Informativos ou a creación dunha autoridade audiovisual independente que vele polo cumprimento das misións de servicio público encomendadas á CRTVG, conforme aos principios expresados neste manifesto. Por isto, o Grupo de Goberno propón ao Pleno da Corporación: primeiro, que o Concello de Dodro se sume e apoie cada un dos puntos arriba expostos, trasladar a solicitude de cumprimento da normativa do sector audiovisual público galego, nomeadamente a designación do director xeral por maioría cualificada do Parlamento galego á Secretaría Xeral de Medios. É todo. Moi ben, moitas gracias. Un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Popular. Sí, nos reiteramos en que non participamos neste pleno por estar convocados de forma ilegal. Portavoz do Partido Socialista. Sí, quero destacar o punto este que solicitude que garanta o respeto escrupuloso a objetividade, a imparcialidade, a neutralidade, a veracidade, o pluralismo informativo, erradicando a manipulación e a cancelación dos contidos profesionais, logo do secuestro que nos ten o Partido Popular da nosa radio e da nosa televisión. Moitas gracias. Portavoz de Unidade Veciñal. Bueno, nada máis, eu decir que convoco, está convocada unha manifestación o día 6 de novembro, precisamente, en Santiago de Compostela, para reclamar unha rede de televisión pública ao servicio do povo e tamén en defensa deste manifesto. E recordar tamén que hai unha plataforma que se leva manifestando na propia radio e televisión galega, que se chama Defende a Galega, que levan durante casi 300 venres manifestándose todos na propia empresa. Portavoz do BNG. Sí, dicíalle ao portavoz da Unidade Veciñal que son 230 venres negros. É a única televisión que é doblemente digital aquí a que temos. É digital porque xa son digitales e é digital porque é todo a dedo. Entón, claro, tendo este tipo de televisión, un casi que ten que volver a manifestarse, porque xa non é a primeira vez que nos manifestamos, ou polo menos, en Santiago, pedindo, cando moita xente de distintos tipos de cores, de distintos tipos de crenzas, que podemos ter unha
produción propia, podemos ter unha mellor televisión pública e podemos ter unha televisión para todas e para todos, que agora mesmo, polo que levamos vendo, non o é, porque senón non traeríamos aquí. Eu creo que a ninguén lle agrada vir aquí cunha moción con estas características se todo funcionara realmente como debería de funcionar. Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego seguramente estará, se non hai novidade, nesa manifestación outra vez, e de momento vamos a aprobar a moción. Moitas gracias. Vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por 6 votos a favor da moción. E agora, de acordo co ROF do seu artículo 91, decir que hai unha moción de urxencia presentada esta tarde e que paso a entregar unha copia a cada concelleiro. Vale, vos xa atendes, non? E entonces o presentante, o grupo presentante, Abel, de acordo co mismo ROF, e antes de entrar no apartado de ruegos e preguntas, xustificará a urxencia da moción. Cando queres saber, si. Ben, presentei unha moción de urxencia. No ROM pon que as propostas que se someten directamente a coñecemento do Pleno por razón de urxencia deberán formularse por escrito e entregarse á Presidencia como mínimo 8 horas antes da celebración do Pleno. De feito, metina por sede electrónica a mañán, como manda o ROM. O motivo da urxencia é que o pasado domingo saleu na prensa unha entrevista á xerente do Sergas, Estrella López Pardo, que dixo a lapidaria frase de: "La población tiene que entender que non podrá haber un pediatra en cada centro de salud". Entendo que é un puñal aos concellos pequenos como a Dodro, que a liña sanitaria que vai levar a cabo esta xerente en base que foi nomeada por Afonso Rueda no mes de agosto é suprimir servizos de pediatría en concellos pequenos como o de Dodro. Creo que como representante dos concellos non podemos deixar pasar ningún día máis para pronunciarnos como representantes máis cercanos dos nosos veciños. E creo que ten que ser o pleno do Consello quen dea ou quen se pronuncie a favor ou en contra desta política sanitaria que vendeu a xerente do Sergas, Estrella López Pardo. Creo que é lóxico que se debata neste pleno. É urxente. Pois vamos a votar a urxencia da moción. Votos a favor da urxencia da moción? Votos en contra? Abstencións? Bueno, pois entonces, por favor, queda declarada urxente a moción por 6 votos a favor. Cando queiras pasas a leela e pasamos a votar e a opinar sobre a moción. Moción en defensa da sanidade pública galega. O Grupo Municipal Unidade Veciñal de Dodro, de acordo ao disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das Entidades Locais, desexa elevar ao Pleno a seguinte proposta en forma de moción de urxencia. A sanidade pública é quizáis o logro máis grande que conseguimos como sociedade nas últimas décadas. Durante moito tempo, a sanidade no Estado español foi vanguarda en todo o mundo pola súa universalidade, un sistema que foi unha das construcións colectivas das que nos sentimos máis orgullosos. A sanidade é unha das competencias transferidas ás comunidades autónomas. É, polo tanto, responsabilidade destas a súa xestión en canto ao investimento e deseño das políticas públicas orientadas a prestar un servizo de calidade que debe ser garantía dunha vida digna, respeto do máis importante, a saúde das persoas. Nos últimos anos, o sistema sanitario galego está a sufrir un deterioro continuo que ten como fin último a súa privatización, o que supón a perda da súa universalidade e que rompe o principio polo que foi creada, dar servicio sanitario a calquera persoa independentemente do diñeiro que tivera na conta. Moitos son os casos que acreditan a súa deterioración. As listas de espera para unhas consultas especializadas superan os 2 meses, podendo chegar a máis de 3 en algunhas áreas sanitarias, aínda que todos sabemos dos casos moito máis escandalosos de máis de medio ano. A deriva de probas diagnósticas e de cirurxía a centros privados, feito que se acredita nunha chamada telefónica onde nos informa de se queremos ser atendidos e atendidas de forma máis rápida, temos que aceptar ser trasladados a un hospital ou clínica privada. A introdución dos copagos, o que supón manter un mecanismo de financiamento que penaliza as persoas máis enfermas ou con menos recursos económicos. A non sustitución de persoal sanitario en caso de baixas, vacacións, etc.
algo que sufrimos de maneira clara no caso de Dodro, onde a asistencia pediátrica limítase a 3 días á semana, quedándose en servicio de pediatría nestes casos que non se cubren as baixas. Acaso non temos dereito a ter un servicio de pediatría de calidade e garantizado en Dodro? Nós creemos que sí. A falta de persoal sanitario que sobrecarga o persoal asistente, empeorando a asistencia sanitaria na consulta. A falta de camas en diferentes servicios sanitarios como da medicina interna no CHUS, no Centro Hospitalario e Universitario de Santiago, área a que pertenece Dodro e que sufre de forma directa. As longas esperas nunhas saturadas urxencias hospitalarias. Por todo exposto, e despois de que nunha entrevista o pasado domingo a xerente do Sergas, Estrella López Pardo, dixera a lapidaria frase de «La población tiene que entender que non poderá haber un pediatra en cada centro de salud», o grupo da Unidade Veciñal de Dodro solicita ao Pleno da Corporación Municipal do Concello de Dodro a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, establecer a atención telefónica previa ás consultas e presencial nas consultas de forma preferente, a non ser que así o decida o paciente. Aumentar as plantillas de atención primaria para mellorar a atención nos centros de saúde e non colapsar as urxencias. Terceiro, sustitución do personal sanitario en caso de baixas, vacacións, etc., como pasa no caso de pediatría de Dodro. O Sergas revertirá a derivación de probas diagnósticas e cirurxías aos centros privados desde centros públicos. Quinto, a eliminación do copago nos medicamentos e tamén en elementos sanitarios como a prótese, silla de rodas, etc. Sexto, aumentar o persoal sanitario en hospitais para reducir listas de espera tanto nas probas diagnósticas, cirurxías e consultas médicas e de urxencia. Sétimo, trasladar este acordo ao Conselleiro de Sanidade da Xunta de Galicia, Julio García Comesaña. Moitas gracias. Dime. Entendo que aquí hai un erro de redacción, que corrixe o concelleiro se estou equivocada, porque di que se solicita ao Pleno da Corporación do Concello de Dodro a adopción dos seguintes acordos. Estes acordos que están plasmados aquí non son competencia do Concello, en todo caso entendo que se refiere a instar... Sí, claro. Vale, pois entón poder facer a corrección para que quede perfecto. Sí. Na moción... Pon o texto moi... Sí. Perdido. Corrixe o texto. O Grupo Municipal da Unidade Veciñal solicita ao Pleno da Corporación Municipal do Concello de Dodro instar a Xunta de Galicia a adopción dos seguintes acordos. Gracias. Vamos dar un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Popular. Sí, nos reiteramos unha vez máis que a convocatoria non se corresponde co que marca a lei e, por lo tanto, este pleno consideramos que é nulo. Portavoz do Partido Socialista. Bueno, neste caso vai defender a posición do Partido Socialista o propio alcalde. Pois sinto moitísimo non escoitar. Primeiro, decir que, que evidentemente estou completamente de acordo co texto da moción. O estropicio realizado na sanidade galega polos gobernos do Partido Popular empeza a ser realmente preocupante, está facendo que cada vez sea máis difícil a recuperación, e sinto personalmente non escoitar a opinión do portavoz do Partido Popular neste tema, porque realmente, e como tal, a pesar da urxencia que votamos todos agora, o compromiso de discutir esta moción agora mesmo, comprométome a traela en outra pleno ordinario para que escoitar máis ou menos os mesmos términos a opinión do portavoz do Partido Popular, que realmente teño ganas en ver como defende a postura do seu partido neste pleno do Concello de Dodro. Gracias por deixarme o turno, Mancho. Portavoz de Unidade Veciñal. Ben, como se dixo o alcalde, é unha pena que o portavoz e os membros do Partido Popular colleran ese berrinche infantil e non participen dun debate que é fundamental. Decidir se nos consellos pequenos debe de haber pediatra ou non debe de haber pediatra. Se instar a Xunta a cubrir as baixas do pediatra no Consello de Dodro ou suscribir as palabras da xerente dos Sergas que foi nomeada por o presidente da Xunta. É unha pena que collera ese berrinche, que non sepamos a súa opinión, pero que vai quedar na acta vai ser que vostedes abstéñense en instar a Xunta de Galicia a cubrir as baixas, por exemplo, do servicio de pediatría no Consello de Dodro. É unha pena, pero bueno, as cousas son así, os berrinches da xente adulta ás veces tamén pasan, espero que lle pase. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego.
Sí, a ver, o Bloque Nacionalista Galego votou xa a favor da urxencia. É un tema tristemente recurrente, mocións deste tipo foron tratadas no Parlamento Galego, manifestacións, eu creo que debe de haber unha manifestación en cada comarca do país por mes, e aquí en Dodro, quen se atreve a dicirlle a Dodro que se apañe sin pediatra? Xa agora mesmo, como se decía e recordaba no corpo, temos un servizo que está compartido, e agora que se lle diga, ademais desta maneira, que nos apañemos sen pediatra. Agora que en Dodro temos CRA, temos un CPI, temos un centro de día que recordábamos antes, temos unha gardería. Bueno, o centro de saúde está nunha esquina de Dodro, pero temos centro de saúde e vamos a defender ese centro de saúde con todo o persoal que realmente fai falta. Vamos, sería inaudito ademais, co incremento da poboación que estamos tendo, co apoio que este goberno decidido para fixar poboación, que lle digamos á poboación que quere vir para Dodro, que resulta que, non, mire, que non vai haber pediatra. Entón, como nas mocións de antes, eu creo que o que está aquí encima da mesa por parte deste goberno municipal é a defensa dun sector público e, polo tanto, en ese sentido vai esta moción, en ese sentido imos a apoiar todas aquelas mocións que veñan en este sentido. Pois moitas gracias. Vamos a proceder á votación da moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? E agora pasamos ao punto 11 do pleno, rogos e preguntas. Algún rogo escrito non hai? Algún rogo oral? Portavoz do Partido Popular? Portavoz do Partido Socialista? Portavoz de Unidade Veciñal? Rogos? Preguntas? Preguntas escritas non hai presentadas. Preguntas orais? Algúnha pregunta ao portavoz do Partido Popular? Portavoz do Partido Socialista? Portavoz de Unidade Veciñal? Portavoz do BNG? Pois ás 10 menos 20, ás 9:40, levanta a sesión. Moitas gracias a todos.